contar cun equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella o grupo do BNG, o grupo socialista e o grupo mixto, convidados presentes, sen medo, sen hipotecas e sen vacilación. Para facer balance dos logros que acabou Galicia ao longo deste tempo, para valorar o cumprimento dos anos, Galicia pasou por momentos mellores e por momentos peores e os motivos para a esperanza. Galicia continúa creando aproximándonos a medida da riqueza europea. Levamos unha década con Real segue demostrando unha boa saúde. Levamos 3 anos consecutivos nun mundo tan convulso. 2 de cada 3 galegos menores de 3 anos están escolarizados. Adquirir compromisos está ao alcance de calquera, probablemente, pero para cumprilos é necesario algo máis, moito máis. É necesario ter principios, ter determinación e contar cun equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella, para algúns é certo, algo cada vez máis frívolo e falto de compromiso, eu veño aquí a reivindicar todo o contrario, a reivindicar a política sólida, a reivindicar a solidez que dá facer o que se promete, a solidez que dá gobernar para servir e non para estar solo no cargo ou para sobrevivir. A solidez que só se pode mostrar cando un sabe a quen se debe, cando sabemos a quen nos debemos. E eu teño claro que debémonos a Galicia por riba de todo, e a nosa forma de responder a esa confianza é afrontando os desafíos que ten a nosa terra. Sen medo, sen hipotecas e sen vacilacións. No 2024 marcámonos unha meta ambiciosa, duplicar en 4 anos o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000. Señorías, hoxe podo confirmarlles que todas as novas vivendas comprometidas, as 4.000, o 100%, xa están en marcha. E en poucos meses comezaremos a entregar as primeiras chaves en Pontevedra, en Santiago e así sucesivamente ata cumprir o compromiso. Comprometémonos tamén a desenvolver solo para 20.000 vivendas protegidas. Esas son unha realidade 12 proxectos de interese autonómico residencial, que é a figura que nos vai permitir cumprir ese obxectivo a maiores das 20.000 vivendas. Nun ámbito tan sensible para a xente, como é a vivenda, en o que os prezos cada vez máis elevados son unha preocupación cada vez máis central para tantos galegos, é, por desgracia, cada vez tamén máis habitual que se escoiten propostas demagóxicas e baleiras de contido. Nós témolo claro, menos dogmas e máis obras de construción. Por qué? Porque os dogmas levan a situacións como as que estamos vendo, a que desapareza en menos dun ano máis da metade da oferta de inmobles en alugueiro, como está sucedendo na única zona de Galicia, na única cidade, que a día de hoxe está declarada, porque así o quiso, como zona tensionada. En cambio, a construción de obras, esa aposta, permite que cada vez máis persoas poidan comprar ou alugar unha vivenda asequible. Señorías, a Xunta nunca vai construir muros para dividir a xente. Iso lle desamos a outros. Nós imos construílos para sustentar vivendas que as persoas poidan habitar. E, por suposto, hai que traballar no eixo da vivenda en moitos máis frontes para mitigar esta crisis. Menos impostos, falaremos tamén, menos burocracia, máis axudas para reformas, especialmente no rural, máis propostas novidosas, atrevidas, valientes, para poñer en valor espazos desaproveitados, máis medidas para que os edificios inacabados, os locais comerciais en desuso poidan ter unha segunda vida e unha oportunidade para moita xente. Eu creo que estamos avanzando na boa dirección, na da vivenda de calidade. E agradezo, ademais, a colaboración de moitos concellos de todas as cores políticas, non só do Partido Popular, que están a implicarse coa Xunta para conseguir este obxectivo. Obxectivo común que é dignificar e prestixiar a vivenda protexida. Construir vecindarios agradables, vivibles, acolledores e con todos os servizos de calidade, para que toda a xente que vive neles faga vida de barrio, vida de cidade, vida de vila nos que están, os encha de vida.
Por iso, como decía, hai que seguir dando pasos. E quero anunciar dúas decisións que queremos adoptar orientadas a que as vivendas que estamos a construir sexan aínda máis accesibles para máis persoas, para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe, no mercado actual, moitas veces ben complicado o acceso a unha vivenda, aínda que teñan un soldo digno, pero non dabondo para poder comprala no mercado libre. Recordarán que en 2025 incrementamos o teito máximo de renda para acceder a unha vivenda pública. Tamén que reservamos para as persoas de menos de 36 anos o 25% dos pisos de protección pública en venda e o 40% dos que se ofrecían en alugueiro. Hai que dar un paso máis. E sobre esta base tomamos, como decía, dúas decisións. A primeira, imos volver a elevar o limiar o límite máximo de renda, ata 4 veces o IPREN. Isto como se traduce na práctica? En que, por exemplo, unha parella que teña un fillo e que ata agora tiña un límite de 2.250 euros brutos mensuais en 14 pagas e a partir de non podía acceder á vivenda, agora se eleva ese límite ata o 3.500 euros para que poidan acceder máis persoas á vivenda. E se falamos de familias numerosas, o teito elévase aínda máis, ata 4,5, 4,5 veces o IPREN. Por exemplo, un fogar con 2 proxenitores e 3 fillos pode hacer unha vivenda protexida cun novo limiar máis alto, 4.150 euros brutos mensuais de ingresos. Esta é a primeira decisión, que se pode traspasar a moitísimos exemplos e todos darán máis posibilidades para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, reservar o 30% das vivendas públicas en venda para persoas entre 36 e 45 anos, porque temos detectados que son os que máis dificultades están tendo para acceder a este tipo de vivenda. E darlle ademais unha especial preferencia ás familias que sexan pais de nenos pequenos. Son os que máis dificultades teñen para a mobilidade xeográfica e, polo tanto, son os que hai que facilitarlles máis acceder unha vivenda no sitio onde estén residindo. Por que facemos todo isto, señorías? Porque creemos que a vivenda pública debe estar ao alcance de canto máis persoas, millor. Ao alcance de estratos, segmentos de poboación que ata agora non podían acceder. Clase media, que en moitos casos se veía excluída e se ve excluída de outras axudas e, polo xeral, tamén deste tipo de vivendas. Agora o terán un pouco máis sinxelo. Temos agora mesmo. Estamos vendo o risco, xa está aquí, de baixada generalizada dos precios do leite e borísimo. Hai que seguir traballando para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe no mercado límite máximo de renda, ata 4 veces o IPREN, para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, darlle ademais unha especial preferencia ás familias isto, señorías, porque creemos que a vivenda pública debe que fan o seu labor, todas competitivas, todas con marxe para seguir crecendo e para crear empregos de calidade, que fagan subir o salario. Isto que vale para Europa vale tamén para Galicia, especialmente neste momento para Galicia. A inflación e para reter talento. As empresas 5 meses para que rematen o prazo de execución e certificación basada e ancorada nunha economía prácticamente de subsistencia a ninguén. E tamén falo dos casos e pouco entusiasta de facelo. Contamos unha estrategia que busca mobilizar 900 millóns que supón miles de postos de traballo directos. O ouro verde e azul, a auga, o vento, os nosos recursos renovables. Exploraremos outras fontes de enerxía renovables e que poden supoñer enormes investimentos, por exemplo, de por onde hai que ir. Isto ten que ser solo o retorno social a través de descontos na enerxía. Señorías, en materia independiente, noutros lugares,
Isto é un mundo competitivo, non ten ningún... Se abra unha posibilidad, intentaremos convencer os investidores para que vean aquilo que estudiou, para que teñan que hacer as cousas, pero ademais son demagoxias, e a mariscar, a traballar no mar, teñan todo o apoio necesario para os produtos do mar, que rematan en industria transformadas máis competitivas. Viviron nos últimos anos unha intensificación nunca antes vista. Outro servicio de calidade fundamental é a sanidade. Dispoñer dunha sanidade pública de calidade e que nos atenda correctamente é algo sempre fundamental, algo custoso, pero algo irrenunciable. É certo que o servicio público da sanidade está a vivir circunstancias, momentos complicados, en Galicia e en toda España. Hai moitas causas. Unha das fundamentais é, sen dúbida, a acuciante falta de médicos, especialmente en determinadas especialidades, recoñecido por todos os gobernos, incluído o Goberno central, que se pon de perfil porque pensa que lle afecta moitísimo menos. É certo tamén que hai unha sensación de frustración entre os profesionais, que é comprensible, pero ante a que é importante saber as causas para solucionalo, e tamén os responsables. O Goberno central está a promulgar un estatuto marco que provocou unha folga que pensa que non lle afecta, que lle afecta ás comunidades autónomas a través da suspensión de procesos asistenciais. Ten niveis de seguimento por riba do 20%, 200.000 operacións, probas e consultas suspendidas en Galicia por unha folga contra o Goberno central. Cal está sendo a súa reacción? Poñerse de perfil, pretender que todo é un problema das comunidades autónomas, que non lles concerne, e, polo tanto, non facer nada para solucionalo. Quero deixalo claro. Nós defendemos que se dote os médicos a nivel nacional dun marco xurídico específico que recoñeza as singularidades da súa profesión, pero non podemos facelo e, polo tanto, demandamos ao Goberno central que o faga canto antes e que sexa consciente de que se suspenden operacións en Galicia, eles tamén están afectados. Esta folga coincidiu no tempo con outras dúas, na atención primaria. Unha cun seguimento ao 5%, que se desconvocou xa hai 2 semanas porque a Xunta negocia, non sirve de nada non querer dialogar, ser soberbio, decir que non hai que falar, como está facendo o Goberno central coa folga que ten convocada. E outra, que tivo un seguimento do 2%, que persiste, un sindicato que, polo xeral, hai que decirlo, non quere chegar a acordos. Por lo tanto, eu reivindico o valor do diálogo. Reivindico que hai que falar para solucionar os problemas, cada unha a súa posición, pero non sirve de nada a situación que estamos tendo agora mesmo e que nos está provocando graves perxuicios sin ter responsabilidades no orixen desa folga. Hai que seguir cumprindo cos pacientes, hai que seguir apostando pola mellora da calidade asistencial. Por iso incrementamos nun 50% o orzamento da sanidade pública e nun 28% o número de profesionais nestes últimos anos. Apostamos pola sanidade preventiva, cada vez máis cribados, cada vez mellor calendario de vacinación, o mellor do mundo en infantil neste mesmo momento, máis de 200 millóns de euros en reformas e melloras dos hospitais galegos, moitas delas ou rematadas e outras en curso, 50 millóns de euros en alta tecnoloxía sanitaria, imos ser o primeiro centro de España, a primeira comunidade de España con centro público de protonterapia. Hai que seguir abordando a saúde mental, unidades especializadas de nenos e adolescentes e tamén cos psicólogos en atención primaria. O compromiso era chegar a final de legislatura con 35 e 50 ao final da década. 21 xa están incorporados e chegaremos ao final da legislatura cumprindo, por suposto, os nosos compromisos. E tomamos unha medida pioneira para proteger a saúde dos nenos e adolescentes, prohibición de vender bebidas enerxéticas ata os 18 anos. Estas decisións, que ás veces parecen intrascendentes, teñen moitísima trascendencia e así se veu na repercusión. Fomos os primeiros e queremos seguir nunha posición punteira facendo cada día máis cirurxías, máis probas, máis consultas con especialista. Os tempos de espera para ser operado ou para ver o médico especialista en Galicia son inferiores en máis dun mes a media nacional. Hai que melloralo, sí, por suposto, pero esta é a circunstancia obxectiva. Hai marxen de mellora, xa o dixen moitas veces e seguirei repetindo. Na sanidade, especialmente, somos os primeiros, son o primeiro en recoñecelo. Hai que seguir facendo reformas valientes, reformas importantes, reformas dos puntos de atención continuada que estamos a impulsar, se vai basear en melloras retributivas, en ampliación de plantillas. Neste mesmo semestre imos propoñer unha reforma integral
da atención primaria, é necesario facelo que adecúe as súas estruturas ás circunstancias da Galicia actual. Esta reforma da atención primaria ten dous obxectivos claros, ten moitos, pero dous clarísimos. Liberar os médicos de tarefas burocráticas para que se poidan adicar o que realmente teñen que facer, que atender os pacientes e acadar as sendas que non superen os 30 pacientes en xornada ordinaria. Que imos facer para implantar, para conseguir estes obxectivos? Son varias medidas, quero avanzar e tres. A primeira, crear unha unidade especial que vai centralizar esa gran parte de papelamen de traballo burocrático que non ten valor médico, non ten valor clínico e que sobrecarga os profesionais. A segunda, aproveitando o impulso desta descarga burocrática, imos implantar un novo modelo de xestión das asendas dinámico, flexible e adaptado ás circunstancias de cada centro de saúde para que o médico lle poida dedicar máis tempo a cada paciente e que teña unha atención da máxima calidade. E terceiro, para coordinar todo isto, para que sexa efectivo, para que sexa eficaz, para que sexa real, crearemos unha Dirección Xeral de Atención Primaria, que a día de hoxe non existe dentro do Servicio Galego de Saúde, que velará para que se cumplan todas estas liñas maestras e que faga un seguimento constante de todas as reformas que imos implantar. Se a sanidade é fundamental, a política social, por suposto, non é o menos. A política social supón que, cando unha persoa ten unha necesidade, as administracións, a xente que tes ao redor, che bote unha man, che dea apoio. Apoio se por circunstancias da vida deixaches de percibir os teus ingresos, que eran estables, que te aseguraban as necesidades, necesitas acceder a algún tipo de prestación que ofrece a Xunta de Galicia. Apoio para a plena integración das persoas con discapacidade, que teñen todo o dereito do mundo e teñen moitísimo que aportar. E apoio, por suposto, cando a idade vai facendo minguar as nosas capacidades e pasamos a depender de outras persoas e necesitamos axuda no día a día. Señorías, os tempos para a valoración da dependencia e a asignación dunha axuda en un servicio eran excesivos. E, por suposto, había que facer algo. O primeiro, recoñecelo. Facer autocrítica, non pasa nada, fixémolo públicamente e ao mesmo tempo que facíamos este recoñecemento, esta autocrítica, aplicamos un plan de choque. Plan de choque que empezou a funcionar e que logrou en tan solo 2 anos incrementar nun 26% e subindo o número de persoas dependentes atendidas. Neste mesmo ano, Galicia vai acadar a cifra, ten unha parte de simbolismo, pero ten unha parte tamén de importancia polo que supón 12.000 dependentes atendidos. Estamos entre as 3 comunidades autónomas que teñen mellores resultados en dependencia. E queremos seguir, e por iso sería dun gran apoio que o Goberno central cumprira simplemente o que os obriga legal, que é achegar o 50% dos custes da dependencia. A Xunta está subindo cada ano a súa aportación. E o Goberno central o que está facendo con unha recaudación récord en impostos é todo o contrario, baixala. Cada ano mingua. No ano 25 non chegou nin a un de cada 3 euros do financiamento total. 33%, 17% menos do que tiña que aportar por lei. Seguiremos traballando, seguiremos reivindicando, debería ser unha petición unánime de todos os grupos que simplemente se cumpla cunha lei estatal, por certo. Mentras tanto, non renunciamos a elevar a calidade e o alcance da política social, a ofrecerle a cada galego o servizo a prestación que máis se encaixa coas súas necesidades, co seu carácter, coas circunstancias familiares, coas súas preferencias. Hai que facelo así. Triplicamos a oferta de plazas en residencias de maiores sostidas con fondos públicos, incluídas, volvo a facer un recoñecemento, as magníficas residencias que puso e está poñendo a disposición dos galegos a Fundación Amancio Ortega. Multiplicamos por 7 as prazas en centros de día. Xa hai 20.000 persoas beneficiarias do Servicio de Axuda no Fogar e este ano acadamos cos concellos un acordo importantísimo que era necesario para garantir a viabilidade deste sistema, a súa sustentabilidade. En 2 legislaturas, a achega da Xunta de Galicia a este servicio aumentou un 86%, casi un 100%. E dende o inicio da legislatura, cando se implantou este modelo, duplicamos hasta as 40.000 o número de persoas que están atendidas na súa casa
cun apoio económico da Xunta a través do bono coidado. Pois ben, anúnciolles que no que queda de legislatura incluiremos a 10.000 galegos máis, que tanto como decir, en moitísimos casos, a 10.000 familias máis, para que reciban este bono coidado, que cada vez ten máis aceptación e cada vez se revela como unha axuda imprescindible para os dependentes que optan por este modelo. E para as persoas que necesitan, que demandan unha atención especializada nunha residencia, neste primeiro semestre culminaremos a primeira fase do plan de residencias de centros de día, que vai supoñer abrir en Galicia 24 centros máis. E inmediatamente despois, xa viñemos traballando nestes meses anteriores, faremos públicos os emprazamentos para a segunda fase do plan, comprometido tamén na miña investidura, para que existan outras 24 residencias de maiores en toda Galicia e que se licitarán no ano 2027. E así posibilitar que Galicia vai a contar nesta legislatura en 4 anos con 3.500 novas prazas de maiores impulsadas con fondos públicos operativas ou en camiño de selo, en camiño de ser unha realidade. Como les decía, señorías, nun mundo tan polarizado, tan enfrentado por intereses de algúns, gaña quen permanece unido, quen mantén a calma, a estabilidade e a normalidade institucional. Algúns lle chaman ser previsible, eu lle chamaría ser eficaz, ser normal, ser como é a xente. Falei neste discurso de autogoberno, que para mí é un concepto con significado claro, que o noso pobo dispoña da capacidade precisa para adoptar as decisións que legitimamente creamos que máis nos conveñen. As galegas e galegos nunca nos veu nada regalado, todo o contrario, nin a nivel individual nin a nivel colectivo. Tivemos que traballar moitísimo para conseguir o que temos e, polo tanto, temos todo o dereito do mundo a exixir o que nos corresponde, sin quitarlle nada a ninguén, pero sin deixar, por suposto, que ninguén nos quite nada a nós. Hai que seguir crecendo como sabemos facelo. E saber facelo é saber quen somos, saber de onde vimos e saber a onde queremos chegar. E iso significa ter claras as prioridades. Ter claras as prioridades e ter administracións que funcionen, que non pelexen, que non perdan o tempo. Mellores salarios, mellores servicios públicos, máis oportunidades, futuro na nosa terra, estabilidade, calma, tranquilidade, convivencia. Iso é o que pide a xente aos seus gobernantes. Hai que saber identificar os problemas e tamén hai que ter a valentía de saber afrontalos e de saber resolvelos, deixando a un lado os intereses políticos, deixando a un lado os enfrentamentos e deixando a un lado os dogmas e as demagoxias. Hai que ter autoestima e ambición. Galicia non ten máis teito que o que queramos impoñernos. E se falamos de todo iso, hai que poñelo sempre moi alto. E, polo tanto, comprométome a seguir traballando para estar á altura de Galicia, ni máis no menos, á altura da tarefa que me encomendou este Parlamento. Non acertaremos sempre, por suposto, non estamos acertando sempre. E o primeiro é recoñecelo, para correxir e intentar acertar na próxima oportunidade. Pero o que podo asegurar é que sempre traballaremos con honestidade, con humildade, con palabra, a importancia da palabra e do compromiso, e tendo como única guía os intereses do pobo galego, os que nos votaron e os que non. Durante moito tempo, Galicia a calidade foi unha marca que identificaba os nosos produtos e funcionou ben. Agora ten que ser moitísimo máis, ten que ser unha marca que identifique o noso estilo de vida e que defina como queremos que nos vexan desde fora, como queremos que vexan a Galicia, como queremos sentirnos orgullosos de ser galegos en todo o mundo. Queremos que en Galicia se viva cada vez mellor, ese é o obxectivo de calquer goberno. E para iso é imprescindible unha educación que iguale oportunidades, unha vivenda que sexa accesible, unha sanidade e uns servicios sociais que atendan ás necesidades de quen máis o precisa por todo o territorio, unhas infraestructuras modernas, un sector primario forte e unha industria competitiva. Estas son as prioridades da xente e, polo tanto, estas son as nosas obrigas. Hai 2 anos, Galicia escolleu, por unha
maioría absoluta, unidade, estabilidade e responsabilidade. Galicia escolleu solucións e respostas. Escolleu mirar o futuro con confianza e tamén nos encomendou a responsabilidade de non defraudales. E para iso, tanto eu como o meu goberno vai seguir traballando porque queremos pechar unha década que mereza ser resumida en dúas palabras que cada vez máis xente vai entender. Galicia, calidade. Máis nada e moitas gracias. Aplauden máis, Guapísimo. Chicas, ¿qué? Lo siento. ¿Tú no viste esta rato? Adiós. Que se desapaga, se vuelve a... Oye, presa. No, voy a grabar.